Boas tardes a todas, boas tardes a todos. Isto é Ourense Fala, o único espazo independente da provincia de Ourense. Eu son Borja Rodríguez, comigo está David Pérez. Bos días, que tal? Este é o 20º programa xa de Ourense Fala, que é posible grazas á súa grabazón nos estudios de Galéxico, a túa empresa de psicoloxía e formación no centro de Ourense. Ben, hoxe seguimos a análise da crise do coronavirus. Como ben sabedes, a semana pasada tivemos a Jesús, un enfermeiro que nos estivo analizando un pouco a problemática interna dende o punto de vista do persoal sanitario da xestión desta crise, e hoxe traemos a unha persoa que xa é a segunda vez que está connosco. Creo que lle gustou a primeira. Sí. Con a cara que lle vexo. Boas tardes, don Millán Brea. Hola, boa tarde. Boa tarde. Millán Brea, que ven como membro do partido Ourense Mellor. Entón, hoxe o que queremos facer é unha análise un pouco dentro do punto de vista da xestión política desta crise do coronavirus, pero vouche fazer a primeira pregunta moi semellante á persoa que veo da Corporación Sanitaria. Podemos falar esta crise en pasado ou temos que seguir falando en presente dela? A ver, non sei se como crise, senón como situación temos que falar en presente, seguro. Isto ven para quedarse e bueno, ahora temos que adaptar as nosas vidas a esta situación. No, a min, personalmente, non me gusta o término nova normalidade, sino que, bueno, hai que cambiar e bueno, é o que hai, o sea, estamos en presente e hai que... Un pouco unha neolinguaxe esta que nos intentan vender, sí. Nova normalidade, antigua normalidade, as claro. Cousas novas, non? É un pouco, a min pareceme que é un pouco unha forma de intentar permear, non? De que na sociedade permee un pouco máis o medo, non? Podemos falar un pouco máis adiante, sí. Pero un pouco a doctrina do shock. A ver, nos en educación social o término normal é algo que non empregamos o término habitual, por exemplo, algo habitual que se repite moitas veces, non? A normalidade conleva un componente moi de control, non? Hai que ser normal para entrar dentro dos parámetros de... E aquí nunha crise como esta xoga tamén co medo, non? Hai que... é un pouco unha porta aberta a novas ideas que, bueno... Perigosas, sí. Pareceme moi interesante a análise sociolóxica do comportamento da xente antes, durante, despois, entre aspas, non? Pero antes coméntanos un pouco que tal a tua experiencia persoal durante esta crise, como viviches? Ben, a ver, personalmente non tivemos pues unha familia, non? Ninguna persoa co tema do virus e, bueno, pues, por sorte puiden teletraballar e facer todo. Si que, bueno, adaptarse ao tema de estar en casa pechados, pois é complexo. É complexo, incluso cando empezou pois o tema do deporte, bueno, pois agradecín, non, o poder sair e moverse, pero bueno, é o que hai, non? O sea, a clave das cidadás ten que ser adaptarse, non? E moitas veces, bueno, pois teremos que adaptarnos a eso, non? A aglomerarnos, a pois ter higiene e estas cousas que non é nada negativo. Non é doado tampouco. Non é doado, porque é cambiar hábitos. Pero bueno, si estivemos 3 meses en casa e dentro que cabe se levaba... Bueno, temos internet, non? Mira, o fin de semana pasado falaba con unha persoa, xa maior, e me decía, os xóvenes son privilexiados. Ou tedes consola e internet. Isto pasa fai 30 anos e os 2 días estamos perdendo o lume, non? É un auténtico coñazo. Claro, entón, bueno, é certo. O sea, eu personalmente teño que decir que todo ben, todo ben. Podemos dar un pouco de calma, se te parece. Sí, que tal, así, en líneas xerais, que che pareceu a xestión política, que é un pouco a máis importante que a estatal? Ben, a ver, con perspectiva hai que recoñecer primeiro que é algo novo e que ningún goberno tivo que xestionar algo similar, non? Entón, o non haber precedentes, creo que tanto PSOE como Podemos ter que tomar unha decisión de confinamento ten que ser moi complexo, non? Esta xente que apela es que a falta de liberdade, non creo que o que goberna quixera xenerar este tipo de situación, non? Entón, máis saúde non é liberdade. Claro, efectivamente. Eu dende a perspectiva penso que se fixo ben, non? Pensas na cuarentena e estas cousas, con moitos matices e erros de xestión que podían haber sido evitables, pero dende logo o capitán a posteriori, no? Tiñamos que habernos confinado antes, cun caso aillado en Canarias, a ninguén se lle pasaba pola cabeza decir, oye,
todos para casa. Bueno, houve xente que incluso, bueno, xente con perspectiva do que estaba pasando en China, que sí que era como, hostia, que non queda nada, porque agora está en China, pero logo foi en Italia, hai moita xente que di, pois tiñamos que ter tido outro tipo de medidas ou unha cousa así, non? Tamén é certo que moita xente que se aventurou a dicir tanto o número de mortos como o número de contagios que non acertou. É dicir, vimos durante a pandemia, ou polo menos eu penso que houve xente que aventurouse e logo vimos que tampouco foi así, gracias a Deus. Non sei, dende o punto de vista como político, por dicilo así, claro, cando te ves entre tanta información non saber cando filtrar, eso ten que ser tamén moi complexo. A ver, como político, no, hai que pensar un pouco na empatía, no, xestionar isto é moi complexo. Entón, como político non tes tampouco formación en todo, aquí te tes que apoiar en datos científicos e en persoas que estudian e investigan isto, no? Que por certo, é algo que ahora debe incidir o Estado, non? É apostar pola investigación. O sea, demostrouse que é fundamental. Moita xente que está en política se aventurou, e mesmo o noso alcalde en Twitter se aventuraba a criticar este goberno. E a día de hoxe nos vamos aos datos e xa Estados Unidos, Brasil, México, xa empeza a verse que países que non tomaron ningún tipo de medidas. Incluso en Portugal parece que empeza a haber rebrotes, non? E Portugal, bueno, ao principio tiñamos como país exemplo, pero bueno, tendo en conta que ten 10 millóns de habitantes, que non ten o mesmo estilo. Claro, hai moitos matices, pero bueno, o sea, España a nivel datos, a día de hoxe, pues se confirmou que a tendencia conseguiu cortar por agora. É que existe tamén moita incidencia en comparar países como se foran persoas, como se foran dous homes que viven no mesmo sitio e collen as cifras e veña, pero da igual para PIB, para cando podemos ver que hai circunstancias que son completamente distintas, como neste caso que diste Portugal, cuxa situación xeográfica non ten nada que ver ca de España, nin o número de habitantes que ten, nin o número de persoas que recibo cabo de ano, non? Pero bueno, existen análisis de todo tipo. A ver, culturalmente, nos aquí en Galicia, que parece que, bueno, a primeira en pasar de fase, non? E todo isto, claro, non ten a mesma realidade que pode ter as Illas Canarias ou pode ter ahora mesmo Mallorca que entraban hoxe, non? As persoas de Reino Unido outro día. Pero claro, pero es que isto todo hai que valoralo e é complexo gobernar España tendo en conta a plurinacionalidade. O sea, é complexo, non é difícil, é complexo, o sea, ter en conta que Galicia é o que é, Mallorca é o que é. Non. Bueno, eu en liñas xerais temos que recoñecer que ben. Eu, dende logo, daría un aprobado, pero moitos matices, non? Creo que hai temas de administración que non superan xestionar. Bueno, pero es que é a primeira vez. Evidentemente. Eu estou escoitando habitualmente moi boas palabras de cara a certos políticos, como é, por exemplo, Feixóo, por exemplo, Urcullu, porque se está dicindo que a súa xestión da crise si foi boa. Non acabo de entender este tipo de alabanzas, non sei ti... A ver, demóstrase... Non quero dicir que a súa sea malo, o que quero dicir é, pareceme curioso que se a xestión é estatal, a xente está dicindo que ben o fixo Feijóo. Sí, no, a ver, hai certo blanqueamento, porque primeiro Feijóo e Urcullu están gobernando, entón o partido que goberna sempre vai a facelo mellor. A ver, o de Feijóo demóstrase claramente na sanidade e, por exemplo, na educación, e son temas que non aparecen no COVID, que son totalmente anteriores. De repente vemos que a educación non temos, o estudiantado non ten acceso, o profesorado non ten medios, moitas aulas están saturadas e se financian moitas veces colexios concertados que precisamente pues, teñen os medios e teñen todo e a sanidade máis do mesmo. Fai 4 meses estamos en Verín manifestándonos, non? E de repente o que vemos é que tampouco temos medios, hai contratos moi precarios. O sea, isto que hai, entón Feijóo non pode sair en ningún momento dicindo que el xestionou ben, cando primeiro había un mando único, non? Ata onde podía o goberno. E logo, bueno, hai certos temas que aí non quedan claros. Por exemplo, o tema do pago dos ERTES. Dende o goberno central se di que os ERTES están pagados e dende Galicia se di que non. Entón, claro, como podemos decir que Feijóo xestionou ben? Bueno, é complexo. Isto é unha politización total, del libro. Total. Cousa que a min, se me permitís a opinión, parece indignante, porque
non falar a favor dun partido de dereitas, dunha coalición de esquerdas, etc. É dicir, neste tipo de crise que vai xestionar van a ser os técnicos. E mande o partido que mande, van a ser eles os que van dir, hai que facer así ou así, así. Parece complicado pensar, non sei, agora non temos partidos moi curiosos, non, por ser benévolo, pero pareceme raro ou pareceme estrano dicir que malo fixo ou que ben o fixo Pedro Sánchez. El ten os técnicos detrás, ele agora mesmo está facendo o que lle manda. Sí, e a ver, e Feijóo tamén é certo que dentro dos presidentes autonómicos parece ser que foi un dos que máis falaba, non? Con Pedro Sánchez e tal, logo faría o que quería, pero bueno, intentaba ese consenso. Aí Borja diches, no, claro, o sea, politizouse unha situación que posiblemente non era política, era totalmente técnica e home, eu quero recordarvos que incluso en metade destes días de crisis, porque as redes funcionaron, se falaba de fascismo e antifascismo, e hai xente que decía, no, yo non soy ni fascista ni antifascista, o cal, claro, aquí non hai unha terceira vía, ou eres fascista ou eres antifascista. E isto pasou durante a crise, ¿no? Tamén igual estaban moi aburridas, ¿no? E tiñamos Twitter a man e facilitaba, pero sí politizouse totalmente, e a oposición, dende logo, é lamentable a atitude que tomou en todo momento, porque a atitude foi de lo hicistes mal e sois asesinos, o sea, incluso falar ¿no? que igual a gañancia en Río de Pescadores aquí pode levar Ciudadanos, por ser un partido que igual nos momentos, por decirlo así, máis decisivos, en vez de facer unha oposición moito máis áspera, o que fixo, eu penso, na miña opinión, que foi máis tirar de sentido común. Sí. Eu creo que eso a xente, pois, a hora de votar vai no valorar. Estratégicamente sí, porque foi o que permitiu unha renovación do estado de alarma, ¿no? Entón, estratégicamente, Ciudadanos é un partido morto e volve a estar outra vez en poder de negociación, e eso, pois mira, eso é política, ¿no? Ao final está xogando. Eu penso que queda moito por camiñar, pero bueno, sí. Outra cousa que quería saber a tua opinión. Outro día falaba con David e falábamos de que as eleccións galegas do 5 de abril, falámoslo contigo aquí, que parecía que había partido, non? Que, bueno, imos ver o que acontece porque hai moita igualdade, pero agora, sin embargo, estáse transmitindo unha situación de dicir Feijóo tendo feito. Non sei ti como ves que favoreceu electoralmente esta crisis. Non, a ver, favoreceu porque os medios ao final danlle caña, non? O goberno de esquerdas, vale? Entón, bueno, os medios ao non ser independentes é o que teñen, non? Que xogan esa baza. Eu creo que hai partido e habría moito máis partido pois antes desta crise, non? Porque, bueno, só estaba en auge, había medidas que podían posibilitar que a esquerda se motivase. Que pasa agora? Que o discurso de Feijóo ten ganado desmotiva un voto, non? O sea, o Partido Popular ten un voto claro e sempre vai a manter esa liña, non? Que pasa? Que a esquerda necesita un plus de motivación. Ahora, partidos como PSOE, como Unidas Podemos, Galicia en Común ou Bloque non poden falar de que o voto está dividido, porque están tres. Entón, que están facendo, neste caso, como eu falo de Ourense Mellor e non estamos involucrados nas eleccións, pregunto, que están facendo estes partidos para non conseguir motivar un voto? Que pasa aí, non? Entón, hai partido, claro que hai partido, e creo que se pode quitar a maioría a Feijóo, non a tenta engañada, pero precisamos ir a votar. O sea, ir a votar é necesario, porque se vai a votar a máis movimento, menos posibilidades ten de sair Feijóo. Entón, personalmente penso que hai partido. Sí, veremos, non? E dende Ourense Mellor motivamos ese voto, queremos que a xente vaya a votar. Eu non o teño moi claro realmente. Outro día lía o CIS, foi a enquisa que saiu recentemente. Dicía o CIS que agora non sei que os datos van ser moi asustados, pero bueno, dicía que, por exemplo, imagina, 33% dos enquisados queren que sexa que van votar PP, fijo, ¿no? E logo máis abaixo dicían quen queres que sexa o presidente, e o 51% dicían Feijóo. Entón, xente que che di non vou votar PP, ou que si vou votar Partido X, logo diche que quera Feijóo de presidente. Estas son datos que realmente a min me revelan unha realidade que dame a entender que vai ganar Feijóo sobrado. A ver, fai 2 días a resposta está aí. Feijóo presenta a súa campaña sin mencionar o Partido Popular. Que eso é moi curioso. Certamente no cartel aparece a palabra Feijóo, aparece a palabra Galicia, pero non aparece para nada o Partido Popular. Claro.
Pero é algo xa que ven de atrás, non é novo, xa é algo que eu teño a sensación que isto non é coñecemento certo porque non me acordo, pero eu penso que Fraga tamén facía o mesmo. Igual en menor medida, pero eu creo que tamén non aparecía ou non aparecía o PP ou aparecía non escondido, porque escondido non está porque, a ver, se faz un meeting no que sae Pablo Casado, está claro que é do Partido Popular. Pero é como, si, eu formo parte do Partido Popular, pero somos outra cousa, non? É certamente curioso, é que o PP de Galicia, para a xente que non o coñeza e non sei se de Galicia, non é moi... Feijóo véndese como un gran xestor e realmente, pois eso, está ben considerado no gran público. Habrá moita xente que vote Ciudadanos e vote a Vox nas estatais e vote a Feijóo agora. Entón, eso é algo que... O do partido, a ver, eu entendo que non vai apostar por traer moito a Casado, nin a Cayetana, nin esta xente, porque é xente moi tóxica para él. Entón, por eso, quere separar a imaxe. Ollo, isto, se o consigue, se o gana, é unha victoria persoal de Feijóo. Unha victoria que di, mañá quero ir a Madrid e vou a Madrid. Quen pode rebatir a Feijóo seus resultados? E isto pode ser unha clave. Se eu vendo ese discurso de Feijóo como xestor, gano con maioría e gano como persoa e non como PP, a ver quen pode... De feito, eu penso que debe ser a única comunidade autónoma que teñen que hai maioría absoluta do Partido Popular. A día de hoxe, maioría, sí. Igual algunha cidade autónoma, que se me escapa. Algunha cidade, bueno, cidade sí, pero... Ceuta ou Melilla pode ser. Sí. Pero o resto, ou está o pacta con Ciudadanos, como pode ser Madrid, ou pacta con Ciudadanos Vox en... Claro, aquí... Pero... Fixadevos como é o tema, que levamos xa uns minutos falando, é un monotema, non? Como se a oposición non existira, xa directamente non temos palabras para describirlo porque tampouco sabemos moi ben cal é a estrategia do PSOE en Galicia. É que a oposición igual a estrategia de criticar a Feijóo non dá resultado. A estrategia é que imos facer nós, que imos facer na educación, que ratio imos a poñer de alumnado, porque isto é un debate que eu creo que a todo o mundo lle interesa. Porque fíxate incluso como é a cousa, que Pablo Casado estivo en Galicia, pero Pedro Sánchez non. Entón, claro, a min é que ese tipo de cousas para a xente un pouco que somos xente que nos preocupamos pola política, que vemos como se fan as cousas, dende unha perspectiva obxectiva, pois dis, pois aquí as cousas non... Dá un pouco sensación de política de terra queimada. Por eso hai partido porque entendo que a campaña non empezou e se o PSOE pode volcarse, pois igual pode cambiar. Hai moito voto cautivo aínda, entón, bueno, a ver, tamén hai moito voto de Vox, non, igual non para chegar a representación, pero ese voto de Vox é voto que perde o PP en Galicia, eso seguro. Entón, non, bueno, hai partido. Pero bueno, non imos dixer que a política nos robe todo o programa. Para que falar da cidade, que... Hombre, por favor. Quería un pouco, xa que estás aquí un educador social, ¿no? Quería preguntarche un pouco polos comportamentos da xente. Non sei ti como ves durante esta crise, non? Volvimos retroceder un pouco os primeiros minutos do programa. Eu vin xente moi encarados uns cos outros, vin sensación de crítica, vin sensación de el poli de balcón, non? Que dicían que temos redes sociais que odiamos moito. Quería preguntarche se ti crees que se está volvendo a sociedade máis, quería decir... polarizada. Non, pero que había máis enfrontamentos. Crispada. Esa é a palabra. Que a sociedade se está crispando moito despois da situación. Crise social, crise económica. Bueno, fácil non é tampouco. Claro. Porque, a ver, eu penso que ningún dos tres tivo ningún problema a hora de pasar o confinamento, pero imagínome que haberá persoas non que vayan ter secuelas, pero mellor que este desconfinamento está lle costando moitísimo máis do que nos está costando, por exemplo, a nosos tres, que eu penso que volver á normalidade un par de semanas e xa normal. Entón, igual, si que nós non temos empatía, ou a sociedade non ten a suficiente empatía para ver que o mellor hai xente que non vai tardar unha semana nin dúas en readaptarse, non? Igual hai certos comportamentos que ti non entendes, e que igual sí que nos costa un pouco de empatizar con esa persoa que igual non o leva tan ben. Claro. Entón aí poden surdir enfrentamentos. Sí, a ver, eu explico dentro da educación social. Eu creo que isto é todo, traballar na diversidade. Hai que ver as situacións de cada persoa. Hai persoas que perderon o emprego, que non tiñan para comer. Todo isto hai que analizalo. Non, en líneas xerais a sociedade se adaptou ben e non só salir e dar un aplauso, sino que hubo bastante solidaridade. Entón, bueno, saquemos as cousas boas. O que sí temos que traballar e darse conta que a educación social é necesaria porque
que unha persoa saia, pode ser como, mira, cando saía o de Rajoy, non? Que saía a camiñar e había confinamento. Pois antes de saber nada, pois igual podemos preguntarnos si Rajoy, pois igual estaba pasando algún tipo de presión ou tiña necesidade médica de sair, que isto non o sabemos. E a policía de balcón se ocupaba de, que haces paseando? Pois rapaces ou rapazas con autismo e todo. Eso hai que traballarlo dentro da educación social, porque se traballo o respeto pola diversidade, eu sei que se alguén sae é porque algo hai, non? Entón teño que respetar eso. Entón podemos traballalo. E pode haber situacións tensas, porque isto foi algo superpotente. Nos estudiarémoslo, pero es que nos pasamos 3 meses metidos na casa e o primeiro mes e medio sin facer deporte, que iso saías a comprar. O sea, eu penso agora e digo, es que é un pouco toleme. Histórico, claro. É un pouco toleme porque eu creo que non somos conscientes do momento histórico que vivimos. Encendías a tele, estaban dicindo que estaban correndo 800 persoas ao día. Claro, entón, bueno, hai pánico. Igual non o veíamos como, pero isto é grave e hai un virus aí e ese virus non ten ningún tipo de cura. E ahora decimos, bueno, se parece unha gripe, bueno, veremos e non é tan gripe. Pero é un pouco por aí o que dis ti, non? De que non somos conscientes do momento histórico no que vivimos, porque dentro de un par de anos faremos un pouco de pensamento crítico hacia atrás e será, home, pois estivemos un mes e medio, 2 e non houbo lume nas rúas. Claro. Que podía ter sucedido. Sí. Podía ter sucedido porque igual un grupo de xente non quería ou non entendía que isto tiña por que ser así e non é a primeira vez que ese un grupo de xente entende que isto non se pode levar a cabo, non se leva a cabo. Claro, o sea, a ver, somos seres sociais e entendimos que aquí había que ser solidarios e entendeuse, e todo o mundo entendeu e xente sin traballo entendeu que había que ser solidarios. Entón, pese a crispación temos que o sea, o pobo comportouse, vamos, de 10. Isto é así. Logo, vender discursos como a liberdade, non? Que estas caceroladas que había en Madrid foi unha auténtica irresponsabilidade, porque liberdade hai e sempre houbo. A ver, nos criticamos e moitas veces queremos facer matices de código penal e estas cousas, que hai que reformar a Constitución, é necesario, pero oye, neste país calquera pode falar, Pero eu quero facer un apunte, a ver que opinas ti. Ata que punto estamos alienados polo sistema para que non exista unha contestación? Porque a miña pregunta é, non nos rebelamos porque somos mansos ou non nos rebelamos porque éramos conscientes da situación? Aí pode haber un 50%, pero eu creo que máis que éramos conscientes da situación. O sea, a ver, o tema de solidaridade, somos un pobo solidario, non? Pero temos que loitar moitas veces contra o discurso racista, xenófobo, que estamos vendo, a día de hoxe, pois, co tema das pateras e o tema do ingreso mínimo vital. Do ingreso mínimo vital, non? Entón, a xente é solidaria, e sí que é solidaria. Que pasa? Que tamén o que temos que traballar é a conciencia crítica. A mí me chega unha mensaxe e eu teño que ler a mensaxe. Entón, teño que ver que se un político que cobra 80.000 ao ano me di que isto el país se va a la ruína, se unha persoa vanlle dar 400 euros para comer, digo, espera, vamos a filtrar isto e vamos a ser críticos. Entón, eu abogo máis porque a sociedade se comportou moi ben porque quería, non por tema de que sexa mansa. De feito, ti estás en sociedade, eu respeto as normas e te poden gustar ou non e podes ser crítico con eles, pero o que non podes é me las salto, non? O ser social é aceptar dereitos, pero tamén obrigas. Entón, bueno, eu sempre fui un radical e sempre quería cambiar cousas e sigo queriendo cambiar moito. Pero, oye, este era un tema de saúde pública, no cal eu aceptei que, oye, se me teño que quedar en casa non é porque o goberno me queira quitar liberdade, que a lei Mordaza sí, e a lei Mordaza se aprobou sin cuarentena e sin ningún tipo de virus. Entón, a ver que partido estamos xogando. Se queremos xogar a eso, pois, oye, lei Mordaza fai 4 anos co goberno do PP sí que limitaba as liberdades, Sí. Entón, por eso era unha das críticas que lle facían agora ao goberno, que unha das multas que se puxeron neste estado de confinamento foi aproveitando o procedemento da lei Mordaza. Sempre vai haber xente que se salta as cousas, que sempre vai haber a persoa que dice, que chulo es. Bueno, sempre vai haber, pero es que a mí me dá absolutamente igual. Me dá igual porque eu sí a respeto e eu tomo a decisión de que se eu me poño a mascarilla ou tema de higiene e tal, é porque quero coidarme a min, pero quero coidar as miñas persoas maiores, a miña familia, e isto é algo. A máscara non a poño por min, o sea, poño para non infectar o resto. Que se toque é o que demostra que a xente ao final sí é solidaria, non? E coidamos dos nosos.
O tema da mascarilla, de todas formas, dá para un programa solo prácticamente. Sí, Outro día falábamos co enfermeiro que viña, a xente leva a mascarilla no cóbado, leva aquí, leva dogada, leva na man... Pero mira, xusto eso, outro día falaba na radio, moi curioso, dice, pasou o mesmo cando obrigaban a poñer o casco na moto. Tal cual. Se levaban o Sí, codo. sí. E ahora xa o levan, non? Isto... Que é unha das cousas que pode ser positivas de cara ao futuro, Sí. non? Que a xente acostúmese a levar a mascarilla, sobre todo cando teña, ben sexan gripes, ben sexan calquer tipo de enfermidade infecciosa. Para non contaxiar o resto. Claro, que eu creo que eso podemos aprender das sociedades Orientais, orientais, non? Que ti por levar unha mascarilla non tes por que estar estigmatizado. Sí. Simplemente Sí. lévala e que é mellor para os demais, non? E tamén é unha forma de facer comunidade, porque ti dentro dos meses, se ti ves eses comportamentos, pensarás, este home está enfermo, pero como non nos quere contagiar os demais, pois leva mascarilla. Co cal ti sentes moita máis empatía por unha persoa que vai levar que por outra que non. Eso é o que temos que chegar, en cuestión de educación social. Que é un pouco tamén cousas boas que nos imos levar Sí, xustamente do confinamento. quería preguntarche algún, así xa pues, rematando, cousas positivas que sacáramos. A verdade que foi unha crise forte, levamos un pau económico, social, moitas cousas, pero bueno, por exemplo, uso da mascarilla, aprender a usala, pero un uso de cara ao futuro, solidaridade que ti falabas, máis cousas positivas. Sí, no, a reflexión de que isto funcionou, que estamos nun estado de benestar, pese as limitacións, sempre digo, todo é mellorable e tal, pero bueno, era impensable ter un salario mínimo que casi chegase aos 1.000 euros e se conseguiu fai nada, o ingreso mínimo vital, perdón, que non me saía, que tamén xente que precisa comer, o tema dos ERTES tamén, bueno, son logros que bueno, son mellorables, pero se conseguiu. Conseguiuse xenerar certa polémica, non? E iso é interesante. O tema da solidaridade é fundamental, eu creo que aí non hubo tumultos, non hubo estas cousiñas, non? Baixou o número de incluso de robos e todo isto, que é moi curioso. Pero bueno, e logo sí que temos que quitar como reflexión a necesidade de invertir en certas cousas como é a sanidade, non? E como é a investigación. O sea, España podería ser un país pioneiro en investigación e ahora poderíamos ver como incluso hasta con ganancias, ¿no? O sea, se ti ahora traballas, investigas e consigues pues, unha vacina ou consigues un tratamento, isto todo ao final son... Vai ser complicado tamén, co que estás dicindo, que se recorte en sanidade nos próximos anos. É realmente complicado justificar este tipo de recorte. Bueno, en Madrid estáse facendo, e se viu cos contratos que xente que foi a traballar, non? Durante que os botaron directamente. Bueno, en Galicia está pasando. O sea, enfermeiras en loita, están reivindicando onde fai moito tempo a precariedade, non? E isto pasa. É preocupante, sobre todo en Galicia, que podamos chegar a un recorte de sanidade tal que ahora todo vamos a facer por teléfono, entón vamos a quitar sanitarias, non? Que estén nos centros, e isto pode ser perigoso. Eso ahora que o nombras non vou dicir curioso, porque a min é que me parece unha tolemia que xa rematou o estado de alarma e que eu saiba non abriron os centros de atención primaria. Ata onde eu sei, non o podo confirmar, pero a semana pasada digo eu que sí, que ainda estaban sen abrir. Entón non sei a que esperan. Bueno, claro, pero é o que dis ti, se non vas ao médico non fai falta un enfermeiro, non fai falta un médico local. Isto é perigoso, porque o tema dos recortes que abonda máis, por que? Porque queixábanse os médicos de urxencias que como non estaban abertos os centros de primaria, que a xente ten que ir ao médico igual. Entón, quitas un santo para vestir outro. Sí. Bueno, son as políticas de Feijóo dos últimos 12 anos. O sea, isto pillou o COVID. Bueno, e outra cousa é que ao final o confinamento tiña como fondo non petar a sanidade, non? Ao final era eso, non podemos... Claro, se todos nos infectamos, claro, que facemos? Non dá para andamos pola rúa, nos rompemos un brazo, calquer cosa. Eu resumiría que podemos aprender eso de temas de solidaridade e temas de como mellorar a sociedade. Ahora que se levan a cabo é outro tema, pero creo que reflexionamos bastante en donde temos que invertir e cara onde queremos ir, e creo que a xente eso sabe. O que pasa que igual non o ten claro, as eleccións se demostrarán. O sea, se vou a votar a quen recortan sanidade e eu estaba aplaudindo polos sanitarios ás 8 da tarde, creo que non me calou o discurso, non? E é simplemente sentarse con unha persoa que traballa que é persoal sanitario e dicir, mira,
Que pasa? Mira, pues te voy a explicar. Este señor leva recortando 12 anos. Ah, vale. Non, Sí. hai que transmitir... Pero bueno, en 30 segundos. Veña. Crees que habrá rebrote de Sí. confinamento Sí, de sí, novo? sí. Bueno, Sí, sí, segurísimo. sí, segurísimo. Telo clarísimo. Clarísimo porque estás vendo. Clarísimo. Me preocupa que se sea un confinamento xusto despois das eleccións e condicione, o sea, esté condicionando. O sea, eu creo, a día de hoxe me parece perigoso celebrar unhas eleccións, porque non nos paramos a pensar que hai que entrar nun colexio electoral, hai que coller os votos, hai que estar... Isto me parece... Realmente estamos xestionando eso, dende os campamentos, os bares ou non sei que, e podemos ir a votar. Estamos falando de que vai a votar moita xente, non estamos falando de ir a un bar. O sea, que eu creo que rebrote seguro e non sei se habrá eleccións. Pode axudar o tema do número de votantes, que a xente se ausente de ir a votar, a Pode ser, abstención alta... pode ser, e como se xa día de playa, non? Que suelen decir. Claro, es que vamos a votar un 12 de suyo, con moita xente de vacacións, que igual non quere nin ir a polo voto por correo, que tampouco, claro. Pero bueno, penso que o que quere votar vai... Sí, pero igual estamos falando de que ao final que votan un 60% da xente, falta un 40% sen votar. É verdade que non é super sinxelo o voto por correo. Vai fixendo que ten a Claro, súa... Bueno, claro. Ten a súa motivación. ten a súa motivación, Claro. sí. Sí. Pero bueno. Bueno, pois... Por hoxe... Bueno, eu quería vir a falar de Jacome, pero ao final non... Hombre, outro día podemos falar de política. Evidentemente, é a xestión local, as axudas todos nós para outro programa, que xa sabes que quedas convidado. Sí, a nós dende Oures Mellor queremos agradecer que contedes connosco e estaríamos encantadas de vir. De feito, é máis, é o primeiro invitado que repite. Entón, perfecto. Eu encantado e transmitirvos dentro do partido que nos fai moita ilusión que contedes connosco, dende logo. E nos con vos porque estamos comezando, bueno, xa é o programa número 20, pero bueno, levamos nesto pois 6 meses con esto do Covid moitísimo menos, encantados de que veñades. Pero bueno, de novo, estiveches ben? Bueno, a pesar Moi de que cómodo. me está botando a bronca porque non te preguntara pola... No, moi cómodo, pero así deixamos un tema para falar. No, Non hai problema. moi cómodo e bueno, pois agardando eso, mandar moitos saúdos a xente que nos está vendo e escoitando e que, bueno, que agardemos que todo o mundo este ben, que ao final o que importa son as persoas. Eso é Sempre. é fundamental. Moitísimas grazas por vir. A vos como sempre. E próximamente quedarás convidado de novo. Rematamos por hoxe, David, así que non sei se queres dicir algo, se non, pola miña parte, nada máis. Pois que foi un placer e pola miña parte nada menos. Vémonos no próximo programa.